El Gobierno municipal presentó el anteproyecto de presupuestos 2018. En este año el Concello tiene previsto ingresar 104 millones de euros, de los que la Ley de Sostenibilidad Financiera permite usar 101 millones. En 2018 Asuntos Sociales contará con un presupuesto que se acerca a los 7,5 millones de euros, lo que supone un incremento del 21% con respecto a 2014. Infraestructuras y Medio Ambiente contarán con un presupuesto de más de 32 millones, un 5% más que hace 4 años. Tanto en infraestructuras como en educación y cultura están previstas distintas partidas presupuestarias vinculadas directamente con el ámbito social. Las inversiones reales supondrán el 6,5%. Hoxe presentamos uns orzamentos realistas, os máis sociais da historia da cidade, rigorosos, comprometidos co avance da cidade e pensado para os nosos veciños e veciñas. Somos un goberno que acometemos baixadas de impostos e seguiremos por esta vía sen deixar de pensar nas persoas, priorizando por riba de todo o gasto social, como quedou de manifesto. Como ven, e a elo me quero referir expresamente, aquelas exclamacións de que se baixábamos o IBI desmantelábamos a área social son hoxe o que foron naquel tempo, fume e mentiras. Ahora se abre un periodo de negociación con los grupos de la oposición de 15 días naturales. Por que 15 días naturais? Porque non queremos prorrogar no tempo e chegar, como fixeron outros, a aprobar en novembro que non nos sirva de nada o presuposto. A idea é que nesos 15 días eu me reunirei cos grupos da oposición, con todos por igual, cando eles queran, como eles queran e as veces que necesiten. Cos técnicos, por si necesitan información, e con quen sexa necesario. A vontade sempre é negociar, pero limitamos esa negociación para non prorrogar no tempo, porque se non queren negociar, non queren negociar. Si queren negociar, demóstrase en 3 días. A partir de aí, si queren negociar, chegaremos a un acordo, que esa a intención que temos todos, chegar a un acordo con todos, repito, como dixo o alcalde, con todos os grupos da oposición, ese é o noso paradigma. Si non se pode con todos, tentalo con al menos un grupo que nos poda dar a maioría, e no caso de que non se chegue a acordo con ningún, nosotros seguiremos os trámites necesarios para intentar aprobar estos orzamentos, porque a aprobación destos orzamentos implica que a cidade siga adiante e ter un modelo de cidade. Sin estos orzamentos, as cousas complícanse.